Boas tardes a todos e a todas. Sendo as 8 da tarde, iniciamos a sesión plenaria do día de hoxe ca asistencia dos concelleiros seguintes: Luís Manuel Inso Alagos, Susana Rodríguez de Miña, José Manuel Traba Fernández, Jennifer Suárez Silva, Manuel Canosa Trillo, Francisco Martínez Traba, Francisco Antonio Listón Redonda, José Marcote Suárez, Alexandre Domínguez Lado, Teresa Fernández Martínez. Actúa de secretario interventor o que da Plaza, Marcos Vázquez Campaña, e baixo a miña presidencia, a alcaldesa de Fisterra, Aurea Domínguez Sisto. Comenzamos, pois, ca orde do día. Proposta de aprobación se procede do borrador da acta da sesión anterior. Iniciase o turno de intervencións. Procedemos, pois, a votación. Votos a favor da súa aprobación. Unanimidade. Queda aprobada, pois. Segundo punto do orde do día, dictame sobre proposta de determinación dos días con carácter de festas locais para o ano 2026. Baixo a proposta da alcaldía que fixen, propoñer a autoridade laboral competente a declaración como días festivos locais para o ano 2026 os seguintes: o luns de Pascua, 6 de abril de 2026, e o martes, que é o día da nosa patrona, o 8 de setembro de 2026. Intervencións? Procedemos, pois, a votación. Votos a favor? Queda aprobado, pois, por unanimidade. Seguinte punto do orden do día, terceiro. Dictame sobre a aprobación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 2/2025. Este expediente obedece ao recibo de facturas referidas, moitas teñen a data, casi todas teñen a data do 2025, exceptuando algunhas poucas, que foron recibidas no 2025, pero son de servicios ou de traballos do 2024. Entonces, para o seu pago, teñen que traerse a recoñecemento extrajudicial de crédito. Aquí as facturas están detalladas, pasouselles a toda a documentación os concelleiros. Non sei se teñen alguna intervención que facer. Vale, procedemos, pois, a votación. A favor? En contra? Abstencións? Queda aprobado, pois, este punto. Pasamos ao seguinte punto, que é o 4, ditame sobre proposta de acordo plenario para aprobación da modificación orçamentaria 11/2025 na modalidade de suplemento de créditos e crédito extraordinario. Vale, pois sí, e queren intervenir Marcos, claro que sí. Outro día expliquei na comisión informativa que, había un erro na proposta. Onde pon o día o informe secretario 21 de xullo era 18, e onde pon o informe de discrepancias o 21 era do día 22. Al final, obligouseme refrexar na acta da comisión, foi un día complicado. Entón, nada, a decir isto, facer constar e para que conste na acta. Vale, pois continuo, pois, ca modificación orzamentaria 11/2025 na modalidade de suplemento de crédito e crédito extraordinario financiado con remanente líquido de tesorería por importe de 775.000 euros. Na proposta da alcaldía, que se lle pasou aos concelleiros, expóñolle que, dado que a entidade dispón de remanente de tesorería positivo por importe de 1.605.037,04 euros, aprobado por decreto 248/2025 de 30 de abril de 2025 de aprobación da liquidación do exercicio anterior
e ante a existencia de gastos para os cales o crédito consignado no vixente orzamento da Corporación é insuficiente e non ampliable, faise precisa a modificación orzamentaria 11/2025 na modalidade de suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesorería por un importe de 772.000 euros. Así mesmo, ante a existencia de gastos que non poden demorarse ata o exercicio seguinte para os que non existe crédito no vixente orzamento, faise precisa a modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario financiado con remanente líquido de tesorería por importe de 3.000 euros. Así, con data 29 de xullo de 2025, esta alcaldía emite a correspondente providencia en memoria na que se recollen os detalles da modificación de créditos a realizar. Con data 30 de xullo de 2025 emitiuse informe de Secretaría de Intervención sobre a legislación aplicable, procedimento a seguir, fiscalización previa e a estabilidade orzamentaria, e a vista dos anteriores antecedentes, tendo en conta a normativa de aplicación, considerase que o expediente está tramitado conforme a legislación aplicable e procede a súa aprobación polo Pleno da Corporación de conformidade co artigo 22.2e da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora de bases do réxime local. Así pois, esta alcaldía propón, primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 11/2025 financiado con cargo ao remanente líquido de tesorería na modalidade de suplemento de crédito por importe de 772.000 euros e na modalidade de crédito extraordinario por un importe de 3.000 euros. As aplicacións para a modificación proposta quedan desglosadas, que se les pasou aos correspondentes portavoces e que comentei con eles a excepción de Marcote, que non os podemos ver. E logo está a transferencia tamén extraordinaria de 3.000 euros, que sería para a mancomunidade, porque fai falta para acometer unha obra de moita importancia e moita envergadura, para poder asegurar a agua. Bueno, esta é a proposta, e podedes facer as intervencións agora. Intervencións. Sométese pois o punto a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado pois este punto. Pasamos ás mocións dos grupos políticos. A primeira que vamos a dictaminar é a moción presentada polo BNG para a defensa do sistema público de atención á dependencia e a mellora do servizo de axuda no fogar, que foi a primeira presentada, logo pasaremos a do PSOE, e doi a palabra á concelleira Teresa para que a expoña. Bueno, antes de nada quero agradecer aos portavoces dos diferentes grupos. Explícaseme. Agradecer aos diferentes portavoces dos grupos que na xunta informativa votaron a favor da urxencia que non estaba na orde do día, e neste caso, quero agradecer a que votaran a favor para que se incluíran para este pleno. Así como dixo a alcaldesa, a moción vai no sentido da defensa do sistema público de atención á dependencia e a mellora do servicio de axuda no fogar, SAF. Non vou a decir un carrecemento, porque xa todo o mundo me coñece. A exposición de motivos. O sistema público de atención á dependencia en Galicia está a sufrir un preocupante proceso de desmantelamento, como ven denunciando insistentemente o BNG no Parlamento galego. Lonxe de garantir os dereitos das persoas dependentes, a política da Xunta de Galiza, baixo o goberno do Partido Popular, está centrada nun modelo asistencialista e privatizador que empobrece o servizo público e devolve os cuidados ao ámbito doméstico, recaendo maioritariamente sobre as mulleres. Na actualidade, máis de 2.000 persoas en Galiza agardan pola valoración da dependencia, duplicando o tempo que marca a propia lei de dependencia
A medida de espera sitúase nos 361 días, o que fai que Galiza a cuarta comunidade con maior atraso para acceder ás prestacións. Ademais, Galiza é o territorio que menos inviste por persoa dependente, 1.317 euros ao ano, fronte aos case 2.000 da media estatal. É moi lonxe dos 2.900 euros que inviste o goberno vasco. Este infrainvestimento tradúcese en recortes de servicios esenciais, sustituídos por axudas precarias que non garanten o dereito das persoas maiores e dependentes. No primeiro semestre de 2025, o Servizo de Axuda no Fogar perdeu 1.026 persoas usuarias e aos centros de día case 3.000, mentres as axudas asistencialistas incrementáronse en máis de 6.000, unhas cantidades que non superan os 400 euros mensuais, menos da metade do salario mínimo interprofesional. O recorte orzamentario destinado ao SAF é especialmente grave. Só nos últimos 2 meses a Xunta retirou 17 millóns de euros deste servizo, 12 millóns en xuño e 5 en maio. O SAF está ao bordo do colapso por falta de financiamento, como veñen denunciando os concellos, a FEGAM e o propio BNG. No último pleno do Parlamento, o Partido Popular votou en contra da proposta do BNG para elevar o financiamento do SAF ata os 20 euros por hora. Unha medida fundamental non só para garantir unha atención digna ás persoas usuarias e unhas condicións laborais xustas para as traballadoras, senón tamén para aliviar a carga económica que os concellos están a asumir por unha competencia que lles é impropia e que a Xunta non financia de maneira responsable e insuficiente. Por primeira vez hai máis persoas dependentes en Galiza pagando unha residencia privada que ocupando unha praza pública ou concertada. Máis de 7.400 persoas reciben unha axuda de entre 361 e 420 euros ao mes, mentre o custo medio dunha residencia supera os 2.000 euros. Isto facilita que empresas privadas absorban as axudas públicas e incrementen os prezos, vulnerando un dereito fundamental. O modelo do Partido Popular persegue 2 obxectivos: devolver os cuidados ao fogar e que os asuman de novo as mulleres. Segundo os datos da propia Xunta, 82% das persoas cuidadoras no domicilio son mulleres, que en moitos casos teñen que renunciar á súa vida laboral para atender familiares dependentes. Fronte a estas políticas regresivas, o BNG reafirma o seu compromiso un sistema público de cuidados que garanta unha vellez digna e os dereitos das persoas dependentes como parte fundamental do estado de benestar. Ante esta situación é imprescindible que o pleno desta corporación se posicione en defensa do sistema público de atención á dependencia e exixa á Xunta de Galiza un cambio radical nas súas políticas. Por todo o exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e a aprobación polo pleno deste Concello esta moción propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galiza a reverter de maneira inmediata os recortes no orzamento do Servizo de Axuda no Fogar, garantindo un financiamento suficiente para cubrir as necesidades das persoas usuarias e mellorar as condicións laborais das traballadoras, elevando o financiamento por hora até os 20 euros. Exixir a Xunta de Galiza a reducción dos tempos de espera para a valoración e acceso ás prestacións de dependencia, garantindo o cumprimento dos prazos legais. 3. Proclamar a Xunta de Galiza un incremento sustancial do investimento por persoa dependente até acabar como mínimo a media estatal co obxectivo de reforzar a rede pública de atención. 4. Instar a Xunta de Galiza a abandonar as políticas privatizadoras e asistencialistas, priorizando o reforzo das plazas públicas e concertadas en residencias e centros de día, e garantindo o dereito a unha vellez digna. Manifestar o compromiso do Concello de Fisterra coa defensa do sistema público de atención á dependencia como pilar fundamental do estado de benestar e dereito esencial da cidadanía. E 6. Dar traslado este acordo á Consellería de Política Social da Xunta de Galiza aos grupos parlamentarios do Parlamento Galego e á FEGAM. Bueno, mellor, a parte destes puntos, podíamos engadir tamén
de mandar un protocolo de prevención e protección para garantir a seguridade das mulleres traballadoras dos SAPS. Despois da traxedia do Porriño, precisamos de actuacións urgentes de prevención de situación de acoso ou agresións no servicio de atención no fogar. Teresa, dime o secretario que para añadir ese punto terías que facer unha emenda. Claro, pero quería decir que podía, o que pasa que hai... Tería que facer a outra emenda. Xa, vamos a ver. Estou comentando que podería engadirse, pero, bueno, xa habrá tempo de presentar outra moción, porque ademais o protocolo agora sí que xa está elaborado e se vai presentar pola CIGA e tal, e, bueno, xa habrá tempo de presentar, en todo caso, outra moción ou outra proposta. Moi ben. Vale, pois entón ceñémonos a moción presentada pola voceira do BNG e abro o turno de intervencións. Sí, bueno, nós trouxemos unha moción similar no pleno anterior ordinario, similar no aspecto que tratamos no tema sobre o tema da dependencia, que é un servizo que ten que mellorar, é algo necesario, e, bueno, aquí o que non estamos moi de acordo co tema na exposición de motivos, co baile de cifras, toda vez que dixemos xa que a Xunta aportaba o 30% do orzamento a financiar este sistema, pero, bueno, creemos que é algo necesario, algo que ten que ir aumentando os servizos, en progreso, vamos a verlos. En Galicia, a taxa de envellecemento da poboación é alta. O 26,77% ten 65 anos ou máis, según datos do Ministerio de Sanidade. Ademais, hai máis de 2 veces persoas maiores de 64 anos que menores de 16. E o índice de envellecemento é dun 224%. A vista destes datos, é máis que evidente que o esforzo que hai que facer para o cuidado dos maiores, e máis en concreto nos servicios de axuda ao fogar que prestan os concellos, é maiúsculo, e a aportación da Xunta de Galicia totalmente insuficiente. Por lo que a Alternativa dos Vecinos de Fisterra apoia esta moción en todos os seus términos. Esta moción do BNG. Bueno, penso que as cifras que nos acaba de dar aquí o concelleiro non vamos a repetilas. O que pasa é que a maioría das veces olvidamos que vamos todos para vellos e votamos como se fóramos eternamente xóvenes, non? Evidentemente hai que apoiar a moción porque non todos vamos a poder pagar unha residencia privada. Seguramente moi poucos. Así que temos que defender os servicios públicos que son os que realmente temos acceso a eles. De outra maneira sería imposible, non? Por iso estamos a favor, evidentemente, da moción. Moi ben, procedemos pois a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Continuamos ca seguinte moción que a presenta o PSDG-PSOE, que é unha moción para a reclamación da finalización das obras de construcción da autovía da Costa da Morte, e donlle paso ao portavoz Pepe Marcote, cando queiras. Bueno, esta é unha moción reiterativa que evidentemente xa se trouxo varias veces a este pleno e a outros, pero non podemos deixar de reivindicar o que entendemos que un atraso injustificado da realización desta obra tan importante para nós, non? Vou facer un poquinho de historia para saber de onde vimos. A autovía da Costa da Morte foi unha das promesas que o daquela presidente da Xunta de Galicia, Manuel Fraga, fixo a unha das comarcas máis illadas de Galicia tras o afundimento do petroleiro Prestige a finales do 2002. Xa choveu desde acá. É dicir, hai agora 20 anos, sendo o reequilibrio territorial o motivo principal da súa construción.
A dita infraestructura foi licitada por primeira vez en xullo de 2007 para o goberno do partido encabezado polo presidente Emilio Pérez Touriño e adxudicouse a unha unión temporal de empresas formada por Ferrovial e Taboada de Ramos, que se complementou a facela por 584 millóns de euros, pero que pouco despois de iniciar os traballos, a finais de 2008, xa lle decía ao goberno galego que non sería capaz de finalizala se non se lle pagaba un 30% máis. A maiores desta licitación, o goberno de Pérez Touriño deixou elaborado un estudio previo para a redacción do proxecto do tramo de Berdoias a Cee, para así completar a totalidade dunha infraestructura clave e necesaria para a veciñanza da Costa da Morte. Coa chegada do PP á Xunta de Galicia, o novo goberno rexeitou as pretensións da empresa, rescindíndolle o contrato e licitando novamente, lixeiramente modificado en decembro do 2009, e sendo a oferta mellor valorada a UTE formada, entre outras, por FCC e COPSA, que resultou ser a máis cara. É curioso, non? Que adjudiquemos unha obra aquela que nos cobra máis que as outras. É dicir, con un sobrecusto de 395 millóns de euros con respecto á licitación anterior do bipartito. A segunda candidata nesta licitación, a segunda empresa, outra UTE, que ofertaba 200 millóns menos, levou o proceso ao xulgado e en setembro do mesmo ano, 3 meses despois da denuncia presentada polos socialistas, a daquela directora xeral de Infraestructura da Xunta de Galicia, Isabel Vila, deixaba o seu cargo e era asumido pola que máis adiante se convertiría en conselleira, que facería esta muller, Etelbac, que volveu a licitar a obra por terceira vez en maio de 2011 por 745 millóns de euros. A que só se presentaron dúas ofertas, a CS e a UTE, que resultou finalmente adjudicataria, formada por varias empresas, entre elas as que estuveron xa ao principio de todos. Non? En abril de 2012, o conselleiro Agustín Fernández fixo unha visita á Costa da Morte, segundo as súas palabras, trasladarlle aos veciños da Costa da Morte que o goberno da Xunta é o primeiro que apoia a execución da autovía. Estivemos, estamos e estaremos á cabeza desta infraestructura que é imprescindible e inaplazable. Trasladarlle á empresa constructora e á empresa concesionaria e aos traballadores o apoio da Xunta de Galicia na execución da obra e na busca do financiamento necesario para a súa execución e manter unha rigurosa tutela e vigilancia do contrato adxudicado como non podía ser doutro xeito. Isto foi o que dixo o conselleiro. Ao mesmo tempo que dicía o conselleiro que quería denunciar a grave responsabilidade daqueles que lanzan dúbidas e incertezas sobre a actuación e que o que necesitaba a comarca é rigor, traballo e certezas, toca apoiar ao goberno para que a obra remate en prazo. En febreiro de 2013, case 2 anos despois da terceira adjudicación, a Xunta informaba ao Parlamento de que o grau de execución da obra non tiña superado ainda o 20%, ante o que o goberno galego argumentou que a concesionaria non era capaz de atopar o financiamento ao que se tiña comprometido para poder acometer os traballos. E no canto de rescindirlle o contrato como se fixo ca primeira vez, ante unha situación similar coa primeira empresa, o goberno de Feijóo optou por incluir un artigo na lei de presupostos da comunidade, perdoándolle á empresa a execución dos últimos 15 kilómetros da vía entre Vai e Berdoias, quedando así a autovía recortada dos 45 kilómetros inicialmente previstos a só os 25 que van de Carballo a Vai, un 35% menos da longitude do proyectado inicialmente e polo que a Xunta aforra só un 17% do importe total previsto. O 4 de decembro de 2013, o conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras, Agustín Hernández, volveu a prometer que a obra estaría lista en 2016, obviando que debería estar no 2013 xa. E reiterou que o goberno galego non caerá na postergación, na relegación ou no esquecemento da autovía Carballo-Berdoias. E manifestou que esperaba que en cuestión de semanas e co novo ano se recupere o ritmo das obras. Tras máis de ano e medio de paralización total das obras, en outubro de 2016 entrou en servicio o tramo Carballo-Vai, de 25 km de autovía,
e outro 8 km de corredor, permitindo á comarca da Costa da Morte reducir en máis de 25 minutos as súas comunicacións coa Coruña. Na inauguración do tramo, en 2016, o daquela presidente da Xunta de Galicia, o señor Feijóo, dicía o seguinte: estamos contentos, pero non significa que esteamos conformes. Contentos, pero ainda non conformes, polo que ao mesmo tempo que se pon en funcionamiento este tramo Carballo-Zas, a Axencia Galega de Infraestructuras, a Consellería de Infraestructuras, ten enriba da mesa o proxecto constructivo para conectar o final desta autovía co Concello de Vimianzo e dende aí entroncar coas vías que conectan Vimianzo coa Costa da Morte ata o Concello de Camariñas. A partir deste ano, vemos como ano tras ano a Xunta de Galicia incluía nos sucesivos orzamentos autonómicos dotacións plurianuais claramente insuficientes en distintos importes para levar a cabo a promesa incumplida de rematar a autovía da Costa da Morte, sen que dende entón se tivera avanzado absolutamente nada, a pesar das peticións e reivindicacións por parte dos concellos da Costa da Morte. A principios deste mes de xullo, o Consello da Xunta deu luz verde ao proxecto de prolongación da autovía da Costa da Morte no tramo comprendido entre Santa Irena no Concello de Vimianzo e a intersección coa AC432 en Cabo, que enlaza Vimianzo e Camariñas. Esta prolongación terá unha longitude de 5,5 km e parte do trazado xa conta con movimentos de terra executados en fases anteriores. Isto, evidentemente, aos de Fisterra non serve para nada porque non vamos ir ao Cruz de Calo para despois vir a Vimianzo outra vez. Celebramos esta nova tras as múltiples peticións e demandas levadas a cabo pola alcaldesa de Camariñas, pero tamén queremos volver a reclamar que estamos ante dúas comarcas da nosa provincia de Bergantiños e a Costa Atlántica que ano tras ano perden poboación a un ritmo demasiado acelerado e sei que por parte da Xunta de Galicia se adopten medidas que teñan un impacto real para frear esa sangría demográfica, sen infraestructuras que vertebren o territorio e sen unha aposta firme por os servicios públicos de calidade nestes concellos. Por todo o exposto, desde o Grupo Municipal Socialista, propoñemos ao Pleno Municipal que adopte os seguintes acordos. Primeiro, que realice as actuacións precisas para levar a cabo a construción do tramo de autovía da Costa da Morte que vai de Baio a Redores. A que redacte o proxecto necesario para a construción do último tramo de Redores a C, que proceda a supresión da peaxe que temos ahora para ir a Coruña, que é tamén unha reclamación histórica que toca de toda a comarca, ou que estableza unha bonificación do 75% nas peaxes na AG55, mentras non se faga efectivo o punto que dixemos antes. E nada máis. Creo que o que está na moción é suficientemente claro, esa é a historia, levamos 20 e pico anos no mismo sitio, entendemos que son moitos e que son moitas promesas incumplidas, pero nós seguiremos manifestando o noso desacordo coa actuación da Xunta neste caso e solicitando que se faga o que se tiña que haber feito para moito tempo xa. Moi ben, ahora se pois o turno de intervencións. Sí, é evidente que a autovía Costa da Morte é unha infraestructura necesaria para vertebrar o territorio, mellorar as comunicacións. Estamos de acordo co exposto nos acordos, vai con retraso e votaremos a favor da moción. Logo de escoitar a moción presentada polo PSDG-PSOE, vemos as claras como a Xunta de Galicia, gobernada polo Partido Popular, a Costa da Morte, máis en concreto, os concellos que estamos máis aloxados dos seus centros de poder ou de interés, non lles importamos. A súa especialidade son as promesas que se incumplen ou que se eternizan. Quizás en pouco tempo escoitemos novas obras que se executarán neste confín da terra e deixarán maravillado o mundo inteiro. Pero mentras esperamos ese maná co que seremos bendecidos, a Alternativa dos Veciños Fisterra defende e apoia esta moción para que se remate a autovía da Costa da Morte e se cumpran as promesas feitas fai décadas. Bueno, nós tamén vamos a apoiar a moción, xa o BNA presentar tamén dúas mocións con esta reivindicación, creo que foi en outubro, abril, incluso
un dos puntos era o apoio ás concentracións e a unha andaina que se fixo, que non, penso que non solamente nos debemos manifestar con moción, senón pois mobilizamos tamén de outra maneira. Por tanto, o noso apoio a esta moción. Moi ben, pois procedemos pois a votala. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos á actividade de control. Resolucións dictadas pola alcaldía para o coñecemento de todos os concelleiros, resolucións dictadas pola alcaldía contrarias aos reparos efectuados pola intervención. Esta documentación toda foi enviada a todos os concelleiros. Abro o turno de intervencións. Vale. Entón, agora, viría o turno de rogos e preguntas. Antes de abrir aos portavoces o turno de rogos e preguntas, quero informar nesta sesión plenaria do seguinte. Este equipo de goberno, formado por 2 persoas, ten que comunicar 3 puntos, 3 accións nas que estivemos traballando, e agora mesmo podemos dar por concluídas tal vez as nosas accións, pero para que vaya con unha continuidade. Ben, o primeiro punto é unha terceira casa do maior na escola de Vilar. A capacidade sería para 5 maiores, xa temos 2 escolas do maior en Suarriba, e o equipo de goberno dou conformidade para instalar unha terceira casa do maior. É o inicio do expediente, así como fixemos co anterior en Suarriba. Isto queda ás pensas de que se podan presentar a solicitude de subvención por parte da cooperativa pertinente que a xestionará, como se foi outra vez. Nos a puxemos a disposición, ou al menos a nosa vontade, de que a casa sexa na escola de Vilar. Ocupará a planta baixa, polo que a asociación que utiliza a casa poderá seguir utilizándoa, xa que as actividades realizadas por elas son na planta primeira. Estas xestións fixenas a luz desta asociación que quixen que me acompañara cando visitamos a casa, nos primeiros momentos das actuacións. Eles de acordo, claro, con a necesidade moita de que os nosos maiores estén al menos acollidos. E, continuarase con elo. O segundo é o compromiso ca Diputación da Coruña sobre unha nominativa para arranxos de camiños municipais. Vamos traballando nela e, xestionando esta nominativa desde o momento que entramos aquí. Agora estamos nun momento en que podemos decir, habrá unha primeira parte desta nominativa. Haberá, en fin, as xestións nosas deste equipo de goberno foron neste sentido. Entraríamos os seguintes camiños dentro desta nominativa que podería vir de seguida. Camiño da Cotiña en Fisterra son 488 metros cuadrados de actuación. O Camiño da Cotiña que todos conocemos. En San Martino de Arriba, Camiño das Caselas, son 350 metros cuadrados. Incluímos tamén na Rúa Almariña, en Sardiñeiro da Baixo, que son 1734 metros cuadrados. Herme de Xuxo da Baixo, que son 1327 metros cuadrados, que daría casi todo o lugar a vertebral do lugar de Herme de Xuxo. A Rúa da Fonte, en Sardiñeiro de Arriba, que son 515 metros cuadrados. A Rúa da Foliada na Anchoa, que son 677 metros cuadrados. En total serían 1069 metros lineais ou 5.091 metros cuadrados en vías de pavimento asfáltico, o que estamos gestionando ca Diputación da Coruña. E o seguinte é un compromiso que resulta de xestións realizadas pola miña persona e polo propietario do inmoble da antiga estación de autobuses, que está sito na Rúa Alcate Fernández, e polo outro lado colla Rúa Promontorio Negro.
Este inmueble é propiedade dunha empresa que é Tugalo SL. As relacións foron realizadas coa administradora propietaria da empresa. Este inmueble podría ter, de acordo co planeamento de Fisterra, co Pexón, podría ter 3 alturas, incluído o baixo, máis o baixo cuberta, máis o sótano. A superficie construíble total podría ser 1.202 metros cuadrados, distribuídos en sótano, que mide 257 metros cuadrados, a planta baixa 257 metros cuadrados, a planta primeira serían 257 metros cuadrados, máis o correspondente voo permitido polas ordenanzas, que resultarían 272 metros cuadrados, e a planta segunda 257 metros cuadrados, máis o correspondente voo permitido polas ordenanzas, que resultarían 272 metros cuadrados. E logo un baixo cuberta, que tamén podería executarse, de 144 metros cuadrados. Chegadas as negociacións, pasaron por facer unha tasación municipal, e a tasación municipal resultou ser de 153.034,28 euros, a cal foi aceptada por Tugalo SL. Isto sería para edificio de servicios, o gran edificio de servicios tan necesario para Fisterra, que non temos nin donde facer nada. Hai este compromiso, eu hasta o momento que marche de aquí continuarei xestionando e deixando o máis pulido e cerrado posible, e logo quedará para buscarlle a financiación. Son 153.034 euros que calquera que este sentado na silla que eu ocupo pois estará moi agradecido destas xestións realizadas por min. Supoño que pro de Fisterra e as necesidades que temos, isto non dudo que salga adiante. Estes son os informes que eu quería darvos neste momento, e hasta o momento que sexa, continuarei nas xestións necesarias para hasta ese minuto cero. Abro agora o turno de rogos e preguntas, e comeza Luís. Non ten ningún. PSOE? Bloque? Eu sí. Pois va, venga. A vida política se fea. Por eso. Estamos en agosto. Que? Estamos en agosto, normalmente. Claro. Empece logo, tres. Quere descansar, ¿no? Vamos a ver. Sí, falamos antes de protocolos, neste caso para as traballadoras do servicio de atención no fogar, pero xa en outra ocasión preguntamos si existe, nun pleno anterior, preguntei se tiñan tamén no Concello protocolo de acoso laboral e sexual para as traballadoras no Concello. Miraron sobre isto? O Concello non ten aprobado un específico dele. Estamos traballando. Pero hai non. Non ten aprobado, co cal Non miraron. non ten aprobado o De feito, Concello. eu Sí, solicitamos a Diputación. que tiña un... Sí, eu dixenlle que nos pasara a Diputación, que eu penso que xa lle contestara iso, que nos pasara a Diputación un modelo. Hai que traballar nele. Todos son horas para todo. Vamos a ver, estamos a sufrir apagóns continuos na zona rural, persoas que non podemos realizar os traballos, tanto políticos como profesionais, ou de emerxencias, que é o máis importante. Non hai cobertura suficiente e a veces temos que desplazarnos a outras zonas para estar operativos. Demandar por parte do Concello que xestione de alguna maneira a mellora ou nova implantación das infraestructuras por parte das empresas das redes de comunicación, internet, telefonía, señal de televisión, etc. Há unha demanda de robo, que se mire, se non se recolle agora, que recolle o seguinte, se non volverías a decir outro tempo.
Bueno, de momento diríxase a min que son a alcaldesa que hai aquí Por presente. eso De momento, Teresa, por favor, tamén non perdas formas. Tamén noutro pleno preguntei sobre o da Capela do Suceso, que está cada vez máis deteriorada. Xa fai tempo que houve tamén un desprendemento da cúpula exterior e despois a balaustrada. E, bueno, o único que se fixo foi precintar por culpa da peligrosidade que ten. E, bueno, quería saber que se sabes algo sobre este tema. Sí, se eu fixeron alguna gestión. Estou en contacto co Padre Brito, entonces el está en xestións co seguro. Eu penso que agora dixo, bueno, enseguida... Non tuveron con patrimonio, ninguna... Están xestionando entre o seguro e patrimonio, eso é o que me di o Padre Brito. Bueno, porque parece suficientemente importante, Claro, porque bueno. temos que cuidar de preocuparnos pola nosa... Sí, ele explicando, e me chama ele, xa unha vez que creo que chamei eu, antes dun E pleno. despois, quería facer tamén un robo que se faga unha actuación na fachada da casa de onde naceu Alejandro Finisterre, porque fai un tempo colocáronse uns panéis significando a historia do inventor do bolín, máis alá deso que é unha figura, é un personaxe moi importante tamén en outros eidos, non? E por iso é necesario que se faga alguna actuación. Sí, eu encarguei xa, bueno, os panéis que están aí, soliciteinos o mesmo que os fixo, e dixo que non había problema en enviarnos os modelos para, pero bueno, logo eso hai que pagalo, si non, bueno, despois destes aprobamentos de modificacións de crédito, pois xa se fará, sí, pero xa os modelos, porque non hai moitas fotos de Alejandro Finisterre, verdad? Entonces eses panéis, bueno, aproveitaban fotos naqueles que gustábamos, eu solicitei a que nos fixo. E sin cobro algún, nos Estivéramos negociando a compra do que é a casa, o que pasa que os propietarios todos, e o Concello daquela, non tiña os cargos suficientes. Sí, eu penso que será a seguinte negociación que deberá facer o Concello. Agora, esta, como a temos en firme, este diñeiro que, bueno, é un valor que a nos parece moi aceptable, porque aceptou a valoración, aceptou o propietario, aceptou a tasación que fixo o Concello. Entón, bueno, aí está. Pois nada máis. Pois moi ben. Dase por rematada a sesión plenaria do día de hoxe. Moitas gracias a todos por a vosa asistencia, por vos.